A música tradicional volverá a animar as rúas da Fonsagrada durante a 9ª edición da súa foliada. Serán 3 días de troula do xoves día 5 ao sábado 7, cunha ampla programación froito do esforzo da Asociación Cultural Petapouco e a Destempo, co apoio do Concello e da Deputación. Desde o Concello facemos, dentro das nosas posibilidades, aquilo que máis podemos. Sempre estamos dispostos a colaborar e colaboramos. Tampouco desde o Concello podemos fijar un límite no tema económico, non? Porque aparte deso é poñer en valor todo o patrimonio e todo o que é a cultura dun pueblo. A foliada comezará o xoves coa habitual butelada e a ruta dos pintores para continuar con 2 días de concertos, cantos de taberna, obradoiros de instrumentos gratis e de baile tradicional. Fillas de Casandra, Bouba, Mari Carme ou Candorca Trío forman parte do cartel deste ano. Como anos anteriores intentamos non só quedarnos en Galicia, sino tamén abrir un pouco as portas a culturas colindantes que tamén forman parte da nosa moitas veces, con grupos de Castela e León e mesmo de Portugal, e tamén de Asturias. Ademais dos concertos, o día grande o sábado, terá lugar a Feira de Artesanía na Praza da Igrexa e a presentación do libro Alborada de Vilaquinte, no Concello. Eu creo que a foliada consigue manter algo especial, non? Que fai que mesture moi ben a tradición con grupos moito máis contemporáneos que beben dela pero que non son tradicionais en si mesmos. E eu creo que todo o mundo que ven o fai por iso. Neste 2024 a foliada da Fonsagrada dedícase ao tocador de trompa Herminio Villaverde.